Dar a coñecer a Ruta dos Faros e o seu entorno e riqueza patrimonial e cultural é un dos obxectivos da Ruta dos Faros posta en marcha polos GALP e presentada esta mañá en Ribeira. O GALP Costa Sostible presentouse ás empresas de Margalaica a Ruta dos Faros de Galicia. Esta actividade encádrase nun proxecto de cooperación que involucra a todos os GALP galegos, buscando converter ao persoal dos establecementos do territorio nos principais prescriptores da Ruta dos Faros. Para dar a coñecer a ruta e os recursos que ofrece, nada mellor que facelo cunha visita por unha das zonas que acolle o Faro de Corrubedo. Para elo deseñaron un programa con visitas ao territorio e unha sesión de networking que rematou cun pincho de inspiración mariñeira. Entonces, hoxe aquí, digamos que vamos a facer, como sabedes, a parte desta exposición, pois unha visita ao Faro de Corrubedo. Sempre tamén aproveitamos para enseñar cosas significativas do territorio, entón vamos a facer tamén a visita a Sálvora, que penso que vai a ser unha visita moi interesante, que ten un pequeno pueblecito mariñeiro, e tamén vamos a facer un selfie na Curota, ¿no? A Curota é, xa sabedes, o mirador que colle toda a ría de Arousa, ¿no? Bueno, con este proxecto, como decía, o que pretendemos é promocionar as zonas costeiras, saber que sabes que os grupos o que pretenden é o desenvolvemento das zonas costeiras, e con ese patrimonio común que temos, esa ruta dos faros que percorre toda Galicia e que xa iniciamos en un proxecto anterior feito o ano pasado, e debido precisamente a ese éxito o repetimos neste ano para, bueno, pues ahora xa poder ofertarlo como un paquete turístico para que a xente, bueno, pues esa ruta xa feita a coñeza, empezar a darlle publicidade e que a xente poda facer esa ruta pues tanto a pé, moto, en caravana, en coche. Durante esta xornada, os participantes procedentes de distintos lugares de Galicia visitaron o Mercado Municipal de Ribeira, a Illa de Sálvora, o Faro de Corrubedo e o Miradoiro de Acurota. Tamén se desplazaron ata Ovenboa, onde degustaron un pincho mariñeiro.